Boa tarde a todas e a todos. Supoño que a sorte desta moción vai ser a mesma que a que teñen corrido xa todos os intentos de que o presidente responda da corrupción na que está mergullado dende xa non se sabe cando. Con todo, vou apoiar esta iniciativa e todas cantas vayan no mesmo senso. A resposta do Partido Popular, como sempre, vai ser outros tamén, e ti máis, pero ao menos servirá para que a cidadanía galega que vive sepa que vive e recorde que vive gobernada por un presidente corrupto dende a orixen e ilegítimo. O financiamento ilegal do Partido Popular e a merca de vontades con fondos públicos teceu un entramado que ameaza con estender o cancro da corrupción o tecido social galego e do Estado. A mafia era en orixe unha confederación adicada á protección mutua e ao exercicio autónomo da lei e máis adiante adicada ao crime organizado. A mafia, no seu código ético, ten como norma inviolable, por riba de calquera outra, a omertá, a lei do silencio. O fraude, a estafa, o roubo e o clientelismo foron e son o xeito de actuar das mafias e a lei do silencio foi e segue a ser a principal arma para a súa supervivencia. Que confederación recoñecemos na fraude, na estafa, no roubo e no clientelismo que comezan a investigar tímidamente suíces e suizas? Quen aplica a lei do silencio e oculta información? Quen fai desaparecer pon inundación os papéis dos contratos co íntimo do señor Núñez Feijóo o señor Marcial Dorado? Quen se nega a que o Parlamento investigue os casos de corrupción dos que está rodeado o presidente e nega a este Parlamento a documentación que sobre esos casos se ten solicitado? Estou a falar da mafia, das mafias. E se hai quen se remexe no escano, para alguén, e como verse no espello, ou un autofoto ou selfie, como se chama agora. É unha mafia. O PP é unha mafia. Queda retirada esa expresión. Silencio, por favor. Esa palabra. Silencio, por favor. Queda retirada esa expresión e ten vostede unha chamada orden. Acabo de describir como funciona unha mafia e acabo de preguntar se esas actuacións mafiosas se recoñecen en algún partido político. E se quere, yo repito, a definición é de diccionario, non me estou inventando eu. A prova está en Gürtel, Zeta, Púnica, financiamento do Partido Popular de Ourense, Marcial Dorado, Pachilucas, Concello de Compostela, podemos seguir. Eso é mafia. Poderíamos aínda ampliar a lista se acudimos ao informe do Concello de Contas que denuncia tramas semellantes desde a Operación Zeta, como é o caso da Academia Postal que xa denunciei nesta Cámara. A fraude, a estafa, o roubo e o clientelismo, cando se fan con fondos públicos que se negan para os servicios públicos, é un crime, como cando morre xente por falta de medicamentos e atención porque os cartos foron para a confederación. É crime organizado. Estou convencida de que a ilegalización dun partido político poderas instar desde instancias distintas ao Ministerio Fiscal e ao Goberno, a ilegalización do Partido Popular xa estaría en marcha por organización criminal, por botar as persoas á exclusión social, destruir a economía productiva en beneficio dos especuladores financieros. Liquidar a educación pública, matar con recortes a sanidade pública, por entregar Galiza e o Estado ao oligopolio enerxético, por saldar o noso país para beneficio particular como fixeron con Caixas e o aforro galego. Hoxe, unha vez máis, aplicarán a ormetá, a lei do silencio, e van a rexeitar a moción. Aplicarán o seu silencio ruidoso e impertinente, respondendo con insultos e falando de cousas que nada teñen que ver coa proposta. Pero tanto ten que vostedes respondan ás iniciativas ou á sobrecorrupción falando de Andalucía, Sudán do Sur ou da Unión Soviética. A insistencia, ao menos, aumenta as posibilidades de que a cidadanía saiba que vostedes, o PP e Núñez Feijóo, están a teu pescozo metidos na Gürtel, Zeta, Púnica, financiamento ilegal do partido, Marcial Dorado, Pachilucas, Compostela. Nada máis. Se aínda lles queda algún respeto por esta terra, polos galegos e los galegas, deberían vostedes de dimitir, porque Galiza non merece que unha mafia a goberne. Nada máis, moitas gracias. Señora Martínez.